Ben, pois, sen solución de continuidade, prácticamente, vamos a comezar entón coa tarde de hoxe, e como vos comentaba, pedimoslle por unha parte a Pilar Prieto e por outra a Antonio Martínez Cortizas que fixeran as dúas charlas que nos sitúen no debate que teremos despois. Por unha parte, Pilar Prieto, que é profesora titular da Universidade de Santiago de Compostela e membro do Grupo de Investigación Ecopast, igual que Antonio. A idea, ela tamén forma parte do CISPAC, do Centro de Investigación en Paisaxes Atlánticos Culturais, cambiou o nome con respecto ao inicio, pero as súas dúas grandes liñas de investigación son, por unha parte, a cerámica na longa duración, realmente, desde o que sería o neolítico ata o presente en Galicia, e, por outra parte, todo o que ten que ver coa prehistoria recente do noroeste ibérico. De aí a súa participación nestas jornadas e, por iso, lle pedimos que nos dera unha visión global arredor deste tipo de xacementos e nos sitúe un pouco na problemática. Ben, eu case che vou deixar para ir para lá. Moitas grazas por asumir o reto e nada máis. Adiante. Moitas gracias. En primeiro lugar, quero agradecer a invitación ao Consello da Cultura Galega, especialmente a Rebeca, que, nos últimos tempos falamos sobre a necesidade de pôr en discusión estes temas que están aí e que son de preocupación para todos os arqueólogos e arqueólogas dende os inicios, que comenzamos a ser conscientes de que existían este tipo de xacementos. Ben, o que eu vou falar un pouquiño, non sei se lograrei, digamos, dar unha visión xeral dos xacementos invisibles na prehistoria, porque realmente é un tema moi complexo. Mais ou menos en maio do ano pasado houbo unhas xornadas orientadas a este tipo de xacementos e para 40 minutos foi verdadeiramente imposible amosar a realidade, ou polo menos o meu punto de vista para explicar un pouco en que consisten estes xacementos. Entón, resumín moito isto. Quería empezar facendo unha introdución respecto a este problema arqueolóxico, que quería empezar un pouco falando sobre o concepto de invisibilidade, que é algo que me parece que é importante. Si consultamos no dicionario da Real Academia Española ou Galega, vemos que se dan unha serie de significacións, de significados en relación ca invisibilidade. O que din é que é aquelo que non pode ser visto, que é inapreciable, imperceptible ou está oculto, entre outras cousas. Ademais, tamén fai un pouco de alusión a esa parte inmaterial do que non se pode ver, o espiritual, etéreo. O antónimo, obviamente, é aquelo que é visible, patente e está manifesto. Pero, realmente, isto, se o pomos en relación cos xacementos que queremos tratar aquí, é algo que non é exactamente así. Estamos tratando con materialidade que é visible, pero o noso problema é que temos que aprender a mirar, e a plasmar o resultado das nosas miradas aí para que poda ser perceptible para que podan ser perceptibles este tipo de xacementos. Penso que estamos lanzando unha mirada dende a nosa disciplina que está no noso contexto social e que nos permite, ás veces, o noso contexto percibir unhas cousas frente a outras. Espero dar exemplos ao longo da charla que fan un pouco relación a isto. Entón, verdadeiramente, estes xacementos que vamos a tratar son invisibles? Non son invisibles para nada, son visibles, pero temos que atopar ese rexistro arqueolóxico, pero, sobre todo, o noso coñecemento sobre estes xacementos teñen que aflorar
a todo o mundo en distintos produtos, como diríamos agora, non? Pero penso que a nosa forma de xerar coñecemento é, ao final, o que nos permite facer este tipo de xacementos máis visibles ou menos visibles, non? Penso que hai moitos motivos para que este tipo de xacementos sexan invisibles. Por un lado, sempre lle botamos un pouco a culpa ao rexistro arqueolóxico, que en parte sí ten culpa, non? Porque, por un lado, as sociedades pretéritas construen nunha serie de materiais que ao longo do tempo van desaparecendo e non quedan restos visibles na paisaxe en moitas ocasións. E, bueno, en parte, pois, o grao de conservación vai deteriorando estes xacementos, non? E fan que non se vexan directamente. Estou dicindo algo obvio que todo o mundo sabe, non? Pero tamén penso que esta invisibilidade está relacionada ca forma que temos de obter coñecemento na nosa sociedade, non? Por un lado está a nosa disciplina, sabemos mirar, probablemente moitas veces non sabemos mirar, non? En ocasións non sabemos mirar porque falta un coñecemento necesario para afrontar este tipo de problemas, non? Non se nos ocurren cousas, metodoloxías para poder observar este tipo de xacementos, pero tamén en ocasións falta intereses directamente por atopar estes xacementos. Por qué? Porque non hai especialistas suficientes, as condicións da disciplina arqueolóxica marcada un pouco polas políticas de investigación ou atrapada na propia precariedade do traballo en arqueoloxía está condicionando tamén a adquisición de coñecemento sobre estes sitios. O contexto social, reiterar un pouquiño o que veño dicindo, non? Hai unha serie de actividades que son financiadas, hai que tomar unha serie de tomas de decisións dende unha serie de entidades que probablemente non coñecen as problemáticas reales deste tipo de xacementos. Entón, a toma de decisións pode ser complicada, non? A hora de valorar que se financia ou que non se financia. E despois está a comunidade dentro do contexto social no que nos movemos. A comunidade somos todos, non? Toda a sociedade. E, bueno, por un lado, a xente podemos aceptar un pouco o que se decide divulgar, pero tamén, digamos que non hai tanta sensibilidade polo patrimonio arqueolóxico. Nos pensamos que sí, pero verdadeiramente non hai tanta sensibilidade e preocupación por ese patrimonio arqueolóxico, que moitas veces esa sensibilidade ven apoiada un pouco por o tema do contacto máis directo, non? Ou por o que é máis espectacular. A xente lle interesa o que ten ao lado da súa casa ou o que verdadeiramente é algo a primeira vez que pasa algo no pasado, entón hai que decilo, non? Digamos que ese é un pouco as condicións que se están dando e que afectan máis ao patrimonio que nos denominamos invisible, non? Non quería falar moito desto porque creo que estou un pouco cansada de falar desto, pero hai unha historia detrás de todo isto, da arqueoloxía prehistórica. O que sí me parece importante suliñar é que empezamos a ser conscientes deste tipo de xacementos que denominamos invisibles pois nos anos 70 ou 80 do século pasado. Comeza un pouco con investigacións sistemáticas que se van facendo pois no Morrazo, un pouco máis tarde no Bocelo ou na Baixa Limia, ata a actualidade xa pois no Barbanza ou no Alto ou Baixo Miño. Pero se vedes no que sinalo no mapa, verdadeiramente son unhas áreas pequenas dentro da inmensidade da nosa rexión, non? Arqueoloxía, eu penso que a arqueoloxía sistemática é a que dá as pautas verdadeiramente para enfrontar como investigar este tipo de xacementos.
pero verdadeiramente o que lle dá o pulo final para coñecer este tipo de xacementos é a arqueoloxía preventiva, non? Todo o que se empeza a desenrolar ca construción das grandes obras públicas, principalmente pois obras lineais, non? Oleoductos, gasoductos, autovías, autopistas, etc. Son as que van a afectar máis a este tipo de xacementos. Dende os inicios empezanse a incorporar investigacións paralelas que axudan a arqueoloxía, o que chamamos a grandes rasgos arqueometría, non? Análises paleoambientales, estudios cronolóxicos, etc., que empezan a utilizarse ca arqueoloxía sistemática, pero desenvólvense con maior profundidade despois ca arqueoloxía preventiva, ca aparición de novos tipos de xacementos en todos os períodos, a aumento significativo da cantidade de xacementos. Todo isto que estou contando para Galicia está pasando exactamente igual no resto de Europa. Comeza máis ou menos o descubrimento deste tipo de xacementos nos anos 70 do século pasado, pero hai algo que marca moitísimo a diferencia en relación co que estamos a facer en Galicia, desgraciadamente para Galicia. Digamos que cando empezamos a descubrir estes xacementos, somos punteiros á hora de investigar nestes xacementos, pero despois, co paso do tempo, en Europa desenrola moitísimo máis a arqueoloxía prehistórica e aquí quedamos un pouquiño máis detrás, non? Podemos falar un pouco de cales son eses xacementos invisibles. Vou a dar unha caracterización tan xeral que pode ser calquer tipo de xacemento, non? Son aqueles construídos en materiais perecedoiros, os que quedan enterrados e non mostran evidencias visibles na paisaxe, pero tamén son aqueles que non se coñecen e aqueles que non se estudian, non? Están totalmente invisibilizados. Falo de todos os períodos e de todos os contextos. Temos xacementos deste tipo ata no presente, non? Se escavásemos algunha aldea ou chozo de madeira de hai 20 anos na montaña de Lugo, non? Por exemplo. Entón, podemos aplicalo aquí. Lanzou un par de preguntas, eu non sei a resposta, verdadeiramente. Cantos podería haber en Galicia ou que porcentaxe podería haber? Pois non sei, habería que ver cantos castros hai inventariados e cantos hai, cantas mámoas inventariadas, cantas hai verdadeiramente, e despois multiplicar eso por 10, por 20, por 100, porque verdadeiramente probablemente hai moitísimos máis xacementos que chamamos invisibles que os que coñecemos como visibles, non? E, temos que aprender a mirar, e penso que esa é a historia da arqueoloxía. Dende que a arqueoloxía é unha disciplina, está aprendendo a mirar, non? Para coñecer cada vez máis e mellor todo aquel rexistro arqueolóxico do pasado. Volvo a decir un pouco que penso que todo o mundo pensa, non? Hai que poner, por un lado, como aprendemos a mirar? Aprendemos a mirar potenciando os estudios que xa sabemos facer, non? En relación, sobre todo, cas excavacións, sabemos estudiar materiais, sabemos que hai que facer estudos globales paleoambientais, non? Para coñecer o pasado e, sobre todo, tamén estudios cronolóxicos, non? Hai moitísimos xacementos que non teñen datacións radiocarbónicas, por exemplo, que serían claves para poder comprender a evolución dun xacemento complexo pola razón que sexa, porque non hai orzamento ou porque os materiais se fan autoevidentes, sin selo, por exemplo, no caso do campaniforme, se decide que é necesario datar menos este tipo de xacementos porque, como son campaniformes, xa sabemos de que época son, non? Entón, eu penso que hai un problema aí e hai que intensificar o que xa sabemos facer, pero tamén intensificar as novas tecnoloxías que están empezando a aparecer a nivel de recoñecemento de territorio. Todo eso que se está a facer dende os últimos 10 anos, 15 anos, e que agora
con distintas combinacións se está vendo que están dando uns resultados verdadeiramente interesantes, non? Quero pôr aquí un exemplo dos famosos círculos que están como moi de moda, non? Porei os círculos como exemplo en varias ocasións nesta charla, pois en relación con digamos, os círculos, as rodas, pois cabe destacar que se están utilizando para descubrilos técnicas que xa se coñecen como o uso da fotografía aérea, ortofotos e incluso o LIDAR, que está como moi de moda e a min pareceme superútil, non? Para aplicar non únicamente a este tipo de xacementos. Están dando moi bons resultados, pero verdadeiramente tampouco podemos elexín, fixen un pouco de trampa, porque elexín no LIDAR aqueles círculos que se ven moi ben, pero realmente hai círculos deste tipo que non se ven tan ben en LIDAR, en cambio, se ven moito mellor pois en ortofotos recentes ou en novo americano, non? Pero, dende logo, hai que traballar sempre combinando varias técnicas. Unha pode servir para arrancar, pero hai que traballar con todas as posibles e facer un traballo superintensivo. Neste caso, teño aquí unha nube de puntos de círculos. Os que están en vermello son os que temos con seguridade ao 90%, en azul aqueles dubidosos que temos Luís máis eu. Bueno, ao final, todas estas técnicas son fabulosas, pero un pouquiño máis da metade destes círculos non nos atopamos nós. Os atoparon un montón de xente que nos chamaron e nos dixeron teño un círculo aquí e nos pasaban esta información, porque verdadeiramente facer unha prospección dende laboratorio, como podemos chamala agora, pois collendo ordenador e empezando a traballar ca cartografía dende distintos puntos de vista, pois leva moitísimo tempo. Temos probas, por exemplo, no Concello de Lugo, un traballo de final de máster que fixe un estudante, Pablo López, que verificou que verdadeiramente intensificando moitísimo sobre un territorio estas tres técnicas se pode chegar a encontrar algún círculo máis, neste caso, e ademais pois hai que ir a campo. Do campo ninguén nos libera. E iso é bo, non? Porque hai que verificar todo aquilo que se pode ver, o traballo que se pode adiantar a través deste tipo de técnicas, sempre hai que verificalo en campo, non? Proba deso é, sobre todo, cas mámoas, non? Que moitas veces creemos que atopamos mámoas nunha necrópolis onde se ven moi ben en LIDAR e despois chegas ao campo e son afloramientos estupendos con forma de mámoa, non? Entón, sempre hai que verificar distintas técnicas que nos están ensinando a mirar pois con máis detalle a información e o rexistro arqueolóxico. Bueno, agora, despois de soltar un pouco esta introducción, quería pasar un pouco a falar dos xacementos da prehistoria recente, pero non vou a facer unha historia dos xacementos, de como son, porque non hai moito tempo, e xa me avisas, Rebeca, cando vaya aproximándome a hora. Bueno, pois, digamos que os xacementos da prehistoria recente hai un pouco unha historia, asumimos que hai como unha evolución natural que vai do máis efémero, digamos, e invisible no Neolítico e progresivamente ata a Idade do Ferro vaise monumentalizando digamos, os lugares de habitación, non? E pasa un pouco o contrario no mundo funerario, non? Primeiro é supervisible, as mámoas supermonumentais, e pouco a pouco va desaparecendo esa monumentalidade, se vai invisibilizando ata chegar prácticamente a non ter información. Non sabemos todavía a día de hoxe prácticamente nada do mundo funerario da Idade do Ferro, non? E despois hai outro tipo de xacementos de funcionalidade que eu
denomino máis complexa porque verdadeiramente cando son os xacementos que están verdadeiramente documentándose na actualidade, que son xacementos que mezclan en distintas cronoloxías, distintos contextos e distintas funcións un montón de rexistro arqueolóxico que moitas veces nos costa comprender, non? Bueno, pois pasando un pouco aquí, digamos, desta evolución que, aínda que como patrón xeral é certo, despois hai moitos matices, tamén podemos falar dos xacementos como puntos nun mapa, digamos, non? Puxen un pouco este mapa como exemplo. Aquí únicamente seleccionei pois os xacementos que teño eu na base de datos, neste caso únicamente os da Idade do Bronce. E, bueno, o que acabamos vendo é que hai un montón de xacementos, neste caso de carácter doméstico, e aquí teríamos os funerarios, non lembro agora cantos son, poden ser, aquí está incluído o norte de Portugal, poden ser casi 300, non? E aquí isto é a suma de un traballo de vaciado moi parcial da Xunta, porque non hai un vaciado sistemático, de publicacións, e de traballos directos sobre algúns materiais que fun facendo ao largo da miña vida profesional. Pero aquí o importante é ver que hai un montón de xacementos, únicamente estos son da Idade do Bronce, e que isto é simplemente a punta do iceberg, non? Verdadeiramente hai moitísimos máis xacementos. Hai que tratar de pensar en chave de que facer con estes xacementos para non perder a información dende o momento en que son documentados e coñecidos ata que son divulgados, non? Este tipo de xacementos, pois, agora vou falar un pouquiño do que son as casas. Por que selecciono un pouco este tema en particular? Porque despois de haber excavado bastantes xacementos deste tipo, ao final todavía non somos capaces de respostar a preguntas do estilo a como se articulaban internamente estos xacementos, que tipo de estruturas hai nestes xacementos, como se relacionan entre sí, cal é a funcionalidade de todas estas estruturas. Todavía non temos respostas. Digamos que estas respostas en Europa sí que as ten. Esa é a diferencia entre Europa e nós nestes momentos, non? Quedouse polo camiño por facer algún traballo, digamos, penso eu. E, bueno, como chegamos a coñecer estes xacementos? Pois, basicamente, empezamos a detectalos, pois, a través das manchas que quedan, sobre todo nas grandes obras públicas, non? Se ven, como decía antes, houbo prospeccións sistemáticas a tratar de identificar estes xacementos, verdadeiramente empezaron a aparecer sobre todo cos seguimentos, non en fase de prospección, sino de seguimento de obras públicas, empezaron a aparecer como manchas no terreo, non? Se miramos un pouco o Neolítico, seguimos sabendo moi pouquiño do que pasa antes do 3000 antes de Cristo, non? Sabemos que estes xacementos son verdadeiramente complexos, son difíciles de comprender, pero teñen moitas veces o seu coñecemento é casual, non? E moitas veces, pois, digamos que os primeiros poboados realmente complexos empezan a aparecer, como decía, a partir do terceiro milenio, non? Do ano 3000 ou 3000 e pouquiño. Como decía antes, empezan a documentarse un montón de estruturas diferentes, diferentes formas de fosas, buratos de poste, gabias de distinto tipo, o que chamamos fondos de cabana, que, bueno, pode que sexan fondos de cabana todos ou non, pero que automáticamente pola súa forma e polas súas características asignamos como fondos de cabana, non? E vemos a complexidade destes xacementos. Aquí elexín precisamente os remedios
que foi escavado na vía rápida do Morrazo, porque é un exemplo magnífico da complexidade destes xacementos. Vemos un montón de estruturas aquí, tanto na fotografía aérea como no debuxo, e hai algunhas datacións. E cada datación está indicándonos que ese xacemento tivo actividade en momentos moi distintos ao longo da prehistoria. Se engadimos o estudio dos materiais cerámicos, por exemplo, completamos outras fases que quedan aquí sin indicar nas datacións. E así sucesivamente, canto maior sea o estudio intensivo sobre estes xacementos, máis información podemos obter deles. Bueno, digamos que neste caso non estaban tan claras os fondos de cabana deste tipo, que eu, en xeral, podemos falar que son de planta en forma de paréntesis, aínda que hai unha certa variabilidade, e vemos que están aparecendo, estas cabanas se empezan a coñecer dende os anos 80, polo menos. Eu, o primeiro xacemento no que escavei deste tipo foi a Lagoa, no Bocelo, e xa se definiu este tipo de cabana. E Requeán, no Bocelo, tamén responde a este tipo de patrón. Na actualidade están aparecendo moitísimos xacementos escavados en obras públicas que responden a este tipo de patrón e, ademais, están aparecendo fondos de cabana con distintas formas e tamaños. Os primeiros que se coñecen, que son parecidos aos deste tipo, que son, aquí están os de Fuxiño, pois son verdadeiramente pequenos. Poden ter, pois xa vedes, o xalón ten 1 metro, 3 por 2 no interior. Son verdadeiramente fondos de cabana pequenos, que aquí nos están falando de que a vida non se fai dentro do fondo da cabana, senón que se fai fora, no exterior. Bueno, aquí intentei atopar algún tipo de reconstrucción deste tipo de fondos. Teño que recoñecer que os máis parecidos os atopei para períodos anteriores ao Neolítico noso, para o Paleolítico. É curioso, isto. Sería interesante discutir despois se vos interesa sobre isto, Pero, verdadeiramente, os nosos fondos de cabana tipo paréntesis que temos aquí e que xurden, polo menos no terceiro milenio antes de Cristo e perduran hasta mediados do segundo milenio, según as datacións, aínda que, non hai, deberíamos facer máis datacións de carbono 14, pois nos falan de que temos un tipo de cabanas de pequeno tamaño que poderían parecerse máis a estas paleolíticas do resto de Europa, ou de outras áreas. Tamén empezan a aparecer fondos de cabana circulares. 15 minutos, vale, pero teño que darlle así un pouco de pulo. Circulares, que van un pouco en paralelo a estes fondos de cabana. Estos son un pouquiño máis grandes e tamén aparecen no terceiro milenio e van en paralelo aos de paréntesis. Aquí temos, por exemplo, unha reconstrucción que nos está a falar, é unha reconstrucción perfectamente lóxica, pero nos falta moito rexistro arqueolóxico que verificar. Por exemplo, nestes fondos nunca atopamos pallabarro, cando sería bastante lóxico atopar pallabarro asociado a este tipo de construccións. Pero temos tamén un rexistro invisible asociado aos monumentos, á morte, que é tan visible no Neolítico. En este caso paso por encima, pero temos, por exemplo, aquí cito simplemente o megavertedoiro atopado na Mámoa 5 de Guidoiro Areoso, pero tamén noutra mámoa de Guidoiro Areoso excavada por Manolo Rei. Hai anos tamén ten un vertedoiro, nos está a falar de que probablemente toda a illa, todo o illote de Areoso fose un vertedoiro, pois a partir do Neolítico final ata a Idade do Ferro, probablemente, e tamén falamos dese rexistro invisible que sabemos que está aí, pero que podemos atopar ou non, dependendo do que traballemos en torno a estes monumentos,
nos que podemos verificar que hai constantemente actividade, actividade en torno a estes monumentos e tamén dentro, porque estes monumentos son reformados e reutilizados ao longo do tempo. E esa actividade verdadeiramente para nós é invisible ata que se escava. Na Idade do Bronce vemos que van cambiando, aumentan as técnicas, continúan as técnicas construtivas, aumentan un pouco o tamaño das vivendas, hai unha maior estabilidade nos poboados e tamén posiblemente podamos verificar incluso xerarquización nestes poboados, pero non o podemos decir con seguridade porque non hai suficientes escavados para poder falar disto. Xurden as longhouses. Temos, polo menos que eu saiba, as datacións máis antiguas asociadas a longhouses están en torno a 1800, 1600 a.C. Aumenta a variedade. Tamén destas longhouses empezamos a ver divisións internas nestas longhouses. Iso vai asociado aos cambios sociais que se están a desenrolar nese momento en Galicia. Temos que decir que, nalgúns casos, aquí mostro algunhas plantas de longhouse, pero nalgún caso hai xacementos moi lonxanos entre sí que mostran longhouses que son idénticas en tamaño, en forma, se poden superpor e parece que a mesma persona fixo o deseño da longhouse, utilizou o mesmo plano para facer esa longhouse en sitios moi distintos. En Dinamarca están plantexando a posibilidade de que haya carpinteiros especialistas que van movéndose por aí para construir este tipo de casas, ou polo menos que hai unha forma, un saber facer que lles fai construir as casas con esa forma, ese tamaño, esas divisións internas. E, ao longo do tempo, van, digamos, incorporando pedra parcialmente. Temos moitos exemplos nese caso. Hai que decir que os xacementos se fan máis complexos porque empezan a aparecer outro tipo de estructuras, como son este tipo de fosas de almacenamento, a diferenciación de áreas funcionais dentro dos xacementos, etcétera, ata chegar un pouco á Idade do Ferro. Temos que decir tamén que hai un enorme rexistro invisible na Idade do Ferro asociado ao mundo habitacional. E todo o que está fora das fortificacións que non se investiga e outros sitios que non son monumentais, non están feitos en pedra e que existen. Ese é un rexistro invisible dentro da Idade do Ferro e de aí en adiante. E despois, no mundo funerario, vemos tamén que hai un mundo moi invisible. Aparecen novas fórmulas que creemos que son invisibles, pero verdadeiramente porque as atopamos de forma illada. Pero, en canto profundizamos un pouco na investigación, vemos que elexín malos exemplos, porque esta cista é neolítica. Esta fosa está no borde, entre o neolítico e o bronce. Pero, empezan as cistas e as fosas a ser cada vez máis utilizadas e verdadeiramente non aparecen illadas, aparecen en necrópolis. E moitas veces atopamos sinais en pedra que poderían estar marcando a súa posición, pero son atopadas en moitas ocasións de forma casual. Entón, ese rexistro xa está destruído cando atopamos, entón non podemos ver realmente como son este tipo de xacementos. En tempos recentes, dende o 2006, aparecen outros rexistros, que tamén son invisibles. Neste caso, sitios necrópolis como Xesteira de Palinas é invisible porque unha necrópolis de fosas que aparentemente non tiña nada evidente foi atopado nunha obra pública, e porque os círculos tipo roda son invisibles porque se confundiron dende o inicio con castros. Entón, iso é unha forma de invisibilizar de alguna maneira este tipo de xacementos.
Bueno, problemas e posibles solucións, simplemente pasar de puntillas polos problemas que temos nestos momentos para recoñecer e dar unha resposta positiva a este tipo de xacementos dende a arqueoloxía e dende a nosa sociedade. Bueno, pois, algo obvio, superficies moi pequenas escavadas, hai que escavar moitísimo máis, non? E non é un reclamo para a administración que está aquí presente, vale? Simplemente é unha cousa como moi obvia. Temos que escavar máis superficie para coñecer mellor estes sitios. A entidade dos estudios, pois, debe intensificarse en todos os niveis. En moitos xacementos as respostas as deron primeiro o estudio intenso dos materiais, o estudio espacial dos materiais, en combinación coas datacións cronolóxicas. Entón, estamos vendo que recurrir a este tipo de estudios, pero máis estudios, non únicamente materiais e cronoloxía, é verdadeiramente importante para poder caracterizar este tipo de xacementos. Por outro lado, non sempre podemos facer os estudios de materiais cando estamos excavando, por exemplo. Entón, hai que recurrir aos museos, temos que visitar os museos e darlle unha volta aos materiais que hai depositados aí, porque poden contarnos moitas historias tamén. E o digo por propia experiencia, porque o fixen durante unha temporada e espero non deixar de facelo. E despois temos que ter unha mirada amplia, temos que mirar fora de Galicia, ver como se está traballando noutras zonas e tamén ver como se están interpretando fenómenos que son parecidos aquí, non? Vemos que hai unha serie, estes xacementos teñen moitos problemas, son multifuncionales dende o punto de vista do rexistro, para nós é moi difícil interpretalos, hai moitos problemas dos que nos falará despois Antonio en relación con eles, pero verdadeiramente a solución máis obvia é aplicar máis análisis, facer programas dende antes de empezar a excavar, incluso de analíticas, para ver que preguntas hai que facer para poder facer mostraxes adecuadas durante o período de traballo de campo, non? E despois o orzamento é básico. Máis cartos, iso é o que necesitamos, non? Pero realmente eu penso que hai que racionalizar o tema do gasto. É moi fácil dicilo, non? Facelo supoño que é máis complicado, non? E despois falta moitísimo personal dende distintos puntos de vista. Xa non é que non hai a contratación pola falta de orzamento, non? Senón que faltan especialistas. Non hai moita xente que este interesada en traballar na prehistoria recente, por exemplo. Non hai moitos prehistoriadores en Galicia e temos moito rexistro que estudiar, non? E, bueno, posibles solucións obvias. Temos que traballar de forma colaborativa. Penso que temos que pôr un pouco o chip todas as persoas que traballamos en arqueoloxía de que estamos investigando. Da igual dende que perspectiva, da igual que traballemos nunha empresa privada ou na universidade ou nun centro de investigación ou pensemos en divulgar. Pero, verdadeiramente, temos que traballar en colaboración para ver como falar, non? Para ver cales son as posibles solucións para amosar mellor este rexistro. E tamén penso que hai que mirar un pouco para o futuro, decir, que estamos un pouco por detrás de Europa, vale, pois xa está dito e xa está, non? Penso que podemos facer cousas para mellorar a nosa situación e convertir en visible eso que non é invisible, non? Verdadeiramente. O que eu estou vendo, e xa estou acabando, é que o que estamos a facer, porque, en certo modo, a nosa sociedade e a política investigadora nos está obligando é a dar o salto desde a fase de campo á divulgación. Temos como moita prisa, hai que divulgar. Verdadeiramente, divulgar en tempo real é fantástico e debemos facelo, non?
pero penso que hai que facer tamén outra parte da divulgación con moito sentidiño, non? Volvo ás rodas porque é chave, non? As rodas, a primeira roda que aparece, o primeiro Stonehenge de Galicia. Seguimos dando voltas a que é un Stonehenge ou non é un Stonehenge. De repente, pois, outros investigadores din que probablemente sexa un protocastro. Non, eu me quedo con unha cousa de que é algo máis funerario, porque temos como máis un rexistro que o pode demostrar máis, pero non hai que desbotar todas estas opcións, pero ao final, de que sirve saber que tipo de xacemento é? Que nos aporta verdadeiramente o coñecemento da nosa prehistoria? Aporta algo, realmente? Penso que está ben, hai que saber que tipo de xacemento é, pero, francamente, creo que isto é insuficiente. Temos que saber máis, temos que poder ter o obxectivo de conseguir unha reconstrucción global, estudiar para falar do pasado, non falar simplemente de anécdotas, de si isto é como Stonehenge, que é fantástico, senón que hai que reconstruir máis alá, porque precisamente este tipo de xacementos son algo moi particular e moi pequeno dentro dun período que todavía temos que coñecer moitísimo mellor, non? Entón, penso que está ben divulgar, está ben facer unha arqueoloxía de anécdota, non? Porque iso é o que chama a atención, pero verdadeiramente para facer unha divulgación de calidade temos que pasar por as dúas fases que quedan no medio entre o campo e a divulgación, que é o laboratorio e a interpretación, non? Penso que isto é clave para todos os tipos de xacementos, sexan invisibles ou visibles. E verdadeiramente isto é o que hai que facer, non? A posta en valor pode ser unha opción entre moitas, pero hai que investigar, hai que interpretar. Aquí trouxen un par de exemplos, hai moitísimos en Europa, porque isto se está a facer en Europa dende, pois non sei, 30 anos, 40 anos, non? Pero, por exemplo, este xacemento, que non atopei por internet, levase moitísimos anos con un equipo interdisciplinar que está a traballar escavando ano tras ano e pondo en valor pouquiño a pouco, non? Isto require un plan de investigación dende os inicios. É moitísimo diñeiro. Igual que, bueno, en este estiven hai pouco, este é un xacemento nos Alpes italianos e verdadeiramente non podemos decir que hai problemas no rexistro galego. Aquí, nas zonas lacustres, o rexistro se conserva estupendamente, pero a hora de pensar unha posta en valor é complicadísimo. O pasar por aquí e ver como estaba todo isto montado baixo a auga, impresionaba moitísimo. Aí invertiron cartos e sabiduría para facer isto, non? Entón, verdadeiramente, isto se pode facer. O rexistro invisible, bueno, todo depende da nosa forma de construir coñecemento, non? E a forma que temos de construir coñecemento non é só cosa dos arqueólogos, traballen donde traballen, sino que forma parte un pouco das políticas de investigación e de outras cousas, non? É verdadeiramente importante por un pouco, bueno, un pouco traballo. Hai que arrimar un pouco o ombro por parte de todos para poder chegar a un coñecemento verdadeiro de un rexistro que non é tan invisible. É invisible porque verdadeiramente non hai investigación detrás suficiente que poda amosar todo isto, non? E, bueno, pois nada máis, non sei se cumplín as expectativas de falar así en xeral da problemática destes xacementos, pero, bueno, moitas gracias por a vosa atención.